Señoras e señores, xa chegan dispostos a dar o do de peito os inigualables Juan Fuentes e Raquel Latanes. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde, como estades? Benvidos ao Que Anda Aí. Que maravilla, Raquel? Pero que fantasía esta, que entrada triunfal. Eu non contaba con isto. Non contabas con isto? Non, que está pasando? Pero isto é familia para todos nós. Seguro que todos vos na casa soábamos esta mítica voz que nos presentaba, a mítica que arrancaba o Supermartes, se presentaba o ben querido Xosé Manuel Piñeiro, pero ademais escoitas en moitísimas películas da televisión de Galicia e é a voz de Gonzalo Faílde, un referente no mundo da interpretación e da dobraxe. Nuns minutos imos estar con el para celebrar o día de hoxe, porque estamos no Día Mundial da Voz. Que bonito, imos lle poñer cara, ademais, que eu non coñezo a súa identidade, non? É como desvelar aí un segredo, o segredo mellor guardado da televisión de Galicia. Claro que sí, imos falar moitísimas cosas con este crack que nos visita hoxe para celebrar este Día Mundial da Voz. Mira quen temos aquí. O mal cando crece. A ver, sabes por que me era fácil acertar? Juan Fuente e Raquel Latanes. Vai a dous pimpins presentando un programa. Pois sabede lo que é? Vou vos esnaquizar miñocas! ¡Qué frase! Maravilla! Claro que sí, que acaban de escoitar pois unha das frases máis míticas dita por o actor de dobraxe profesional Gonzalo Faílde, unha voz que escoitamos en moitas películas de televisión de Galicia e hoxe pois témolo de convidado para celebrar o Día Mundial da Voz. Forte aplauso para Gonzalo Faílde. Maravilla! Que tal, Gonzalo? Ben, perdoade polo de pimpins, miñocas, pero que si si non... gusto que te ameacen, claro que sí. Freezer, si non, non será. Entón ten que ser con insultos. Acabas de conseguir unha cousa dificilísima. Fixeches que tivese 15 anos de novo. A que sí? Unha maravilla, o sea, de repente agarrei así os brazos Bueno, da cadeira. viaxerro o tempo a través dunha voz. Pero Que Viñoca Era de Miro Pereira, Viñoca, non? Pois non sei, era de Freezer. Das bolas máxicas. Bolas máxicas tamén. Miñoca é de moitas partes. É patrimonio xa dos galegos. Claro, agora falaremos dos actores un pouco máis recoñecidos que dobraches, digamos, en toda a túa carreira. Pero claro, agora escoitamos unha frase de Freezer e realmente moitos da nosa xeración pois medramos con estes debuxos animados, con esta serie de animación e que ademais fixo algo moi importante en esta casa que foi que moitos de nós, a min criáronme en castelán, pero que empezáramos a escoitar e falar en galego, iso é importantísimo. Nos, de feito, cando estábamos dobrando principios dos anos 90, máis ou menos, cando estábamos empezando a dobrar esta serie, as bolas máxicas, Son Goku, non éramos conscientes en absoluto do que aquilo iba a supoñer. Hai 3 ou 4 anos máis ou menos, cando fomos a unha destas Expotaku ou Japan Week, non recordo exactamente, fomos un grupo de compañeiros que traballáramos naquela serie, sentir o que representou para toda unha xeración o Xabarín, os debuxos animados, en concreto, bueno, esta serie foi algo increíble, non éramos conscientes e agora estamos, creo que todos abrumados un pouco polo que supuxo. Con unha conexión e identificación total. Impresionante, claro, cando che din, pois xa homes, que che din que foste las voces das nosas vidas, da nosa infancia. Foste las voces da... Claro, dinche eso e quedas... É dicir, ti podes lembrar máis ou menos a cantas personaxes decheslle voz, fixeches que falasen en galego? Non. Claro, imposible, non? Non, porque mira, levo 38, case 39 anos dedicado a dobraxe en galego, 39 anos. E como chegaste aí, Gonzalo? Porque ti és un home de radio, non? Sí. Primeiras empezaste nas ondas. Pois por un anuncio na prensa, no xornal. Eu estaba traballando daquela no mítico Canal 2 de Radio Popular de Vigo. E un día, pois, saliu na prensa curso de dobraxe e tal, non sei que organizaba, era Galaxia, que era a empresa CTV daquela, tiña o estudio Galaxia en Vigo, dixen, vou ir, porque eu fixera teatro, decir, cando era máis novo. Vale, fixera teatro, porque, claro, radio dobraxe, a voz que tes, xa che dicían antes de traballar, con esa voz tes que ir para a radio. Non, eu penso que non, foi circunstancias da vida, foi todo... Pero, Gonzalo, cando Gonzalo Faílde chama por teléfono para encargar unhas pizzas, por exemplo, algunha vez ao outro lado dixeronlle isto de soame a túa voz... Algunha vez, sí, pero vouche contar unha cousa que me pasou hoxe a mediodía. Chamoume Maruxa de producción para acordar a nosa compañera. Efectivamente, para ver a que hora... Eu estaba na consulta do médico, na sala de espera, esperando o meu turno. Entón, eu collín o
teléfono, mira, Maruxa, que non podo falar moi alto, que estou aquí na consulta, na sala de espera, e a muller, Mari, que sei que se chama Mari, que estaba xusto diante, deu a volta, e quedou mirando así para min, como se fixera algo. E eu quedei así tal, volveu, tal. Ao pouco miraba, colguei con Maruxa, que aí quedou a historia, e ao cabo de 10 minutos, Mari non aguantou máis e dixo: teño que preguntar, tú estamos... E aínda se acordaba do Supermartes. E tú mira que Supermartes hai 20 anos que rematou. E da miña época, que eu creo que son un poquinho máis ou mellor maior que eles, quen nos aí polos 70, 80, que Claro, a dobraxe sería daquela. Arranca a dobraxe cando arranca a Televisión de Galicia, que realmente ten 40 anos. Esa foi a nosa escola, a Televisión de Galicia. Ao nacer a Televisión de Galicia, tiñase que crear tamén un colectivo de actores de dobraxe para dobrar en galego. Eu estou escoitando a Bardem todo o rato, claro que cada un, eu estou aí, claro que me fascina mirar a Gonzalo e digo... É desconcertante esta entrevista porque estás escoitando, estás vendo unha persoa, estás escoitando moitísimo. Que tamén é un dos grandes actores aos que... Sí, últimamente sí, sí, para a TVG dobreino sempre, nestas últimas producións de cine, en Dune, en as dúas que se fixeron hasta ahora, pero tamén nesta terceira, si todo sai ben, Fórmula 1, pues sí, tiven... Teño unha pregunta para él, que eu penso a veces, a inteligencia artificial, crees que o dobraxe físico vai no a sustituir? Non o sei. Pero iso está aí no candelero, non? Sí, o que sí che podo dicir é que se está traballando moi en serio e moi firme para evitalo, polo menos. Para protexelo. Aquí en Galicia temos un sindicato que está dando os seus primeiros pasos, que é ADA, que está traballando de maravilla, está dando os pasos correctos, xunto co resto de asociacións sindicatos de actores de voz de España, formando a plataforma Pasade, están facendo un traballo maravilloso para que nas cláusulas de cesión de dereitos que firmamos sempre antes de cada produción inclúan a chamada cláusula Pasade, que impediría que a nosa voz fose clonada, utilizada para adestrar inteligencias artificiais e que se utilizase con outra fin que non fose especificamente... E ten lógica porque hai que protexer o oficio e protexer a moitísimos profesionais. Pero fíjate, non corras. Efectivamente. Veremos. É moi boa pregunta a de Sauro. Conseguiron estes compañeiros medios maravillosos do sindicato, xunto co resto de plataformas, conseguiron incluir esta cláusula nesta... Pois que maravilla. Sí. Gonzalo, aquí gustanos moito xogar, entón imos xogar. Pero neste caso ti vas facer de xuiz, vale? Porque o xogo consiste en que teredes que adiviñar a que película pertence algunha das frases máis míticas da dobraxe de Televisión de Galicia. Estás preparados? Sí. Pois veño, imos coa primeira. Pero vai non las dobrar aquí él, ¿no? Para que sexa como máis... Temos a Rañala Raparigo, as A mí opcións son gustaríame escoitar a Gonzalo dicilo, ¿no? Terminator 2 ou o Furor do Dragón. Eu xo teño, Por favor, pero tes Eu que facelo. teño tamén, eu sei. Pero tes que... claro. Faino, por Dios. Ui, Claro, que tes que no, meterte... no No sei. se pode meter aí, vale, non pasa nada. Despois explico vos por qué. É unha cuestión de respeto por... Vale, parécenos A ver, ben. por Eu o tamén a meu teño. compañeiro Antón Cancelas, que xa non está entre nós, que foi a voz maravillosa que lle puxo a voz aquí a Arnold Schwarzenegger en Terminator 2. Que maravilla. Que decides? Bueno, xa está. Que xa está. Terminator 2. Danos conta de como fixen trampa para que me contas a resposta. É que é un fenómeno. Sí. Que realmente era unha traducción de Sayonara Baby. Sí, aí tomou a decisión aquel momento de... Claro, o idioma... É dicir, da película era o inglés. E el nese momento di Sayonara Baby. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Na versión en castelán dixeron Sayonara Baby. Había que buscar unha solución, unha alternativa. Non podía ser así. Moitísimo mellor. Imos con a seguinte frase. Peña, a ver se adivinhamos. Esta era fácil, pero... Ti que ris furabolos. Pois eu sí que sei E esta. dos Gremlins ou de Star Wars? Eu sei na. Eu tamén a sei, esta sí que sei. Quen arranca? Sauro, veña, arranca ti. Pois eu digo dos Gremlins. Dos Gremlins? Pois eu aí discrepo con Sauro. Esta sí que penso que é de Star Wars. Estás equivocado, eu que son fan da saga de Star Wars sei que isto é... Ademais, ti que ris furabolos, sei a quen se lle dicía máis isto de Star Wars, seguro. Sí, señor. Que bonito, que personaxe di esta frase, recordádelo? Dicíao Harrison Ford. Han Solo, Harrison Ford.
dobrado polo excelente actor Luis Iglesias, que conocedes todos. Claro que sí. Aquí temos uns dobradores e unhas dobradoras fantásticas en Galicia e sempre nos encanta xogar un pouco as frases máis míticas. Efectivamente, era de Star Wars. Permitídenos facer unha pausa de un anuncio, pero ollo, Manel, porque esta tarde nos traes unha historia fascinante, non? Unha historia maravillosa que está ambientada aquí en Galicia, que está ambientada en Cedeira e que ten que ver coa Segunda Guerra Mundial, coa espionaxe, coa morte tráxica dun actor que en aquel momento era tan famoso como podería ser hoxe Leonardo DiCaprio. Tras. E moito máis. Despois. Despois, bueno. Home, normal que o pases mal con este señor adiante. Sí, bueno. Seguimos en directo no Quen anda aí, agora é cando Manel Oureiro nos vai contar a fascinante historia do actor Leslie Howard. É unha fascinante historia, ademais, polo que trae todo o seu arredor. Vale, temos que viaxar aos anos 40. Ímonos ao ano 1943, de acordo? Europa está en plena Segunda Guerra Mundial. En ese momento hai un actor británico, Leslie Howard, que hoxe en día o mellor a xente máis nova non lle soa, pero se eu digo Foise co vento, coñecedes esa película, un dos actores principais desa película, entre outras cousas, era Leslie Howard, que tamén fixo A Pimpinela Escarlata e outros moitos films. Para que nos fagamos unha idea, era o equivalente, pois eso, a un Leonardo DiCaprio, a un George Clooney de hoxe en día. Ano 1943, aí temos a Leslie Howard, que, dunha maneira un tanto sorprendente, decide viaxar dende a súa Inglaterra natal, en plena guerra, ata España. Vai vía Portugal nun avión. A que ven a España? A excusa que dá é que ven a facer unha localización, fixadevos que cousa máis rara, non? Un actor facendo a localización para unha película que se vai a facer sobre Cristóbal Colón, película que nunca se chegou a facer. Outros decían que viña a facer unha serie de representacións de Hamlet. Moita xente dicía que realmente o que estaba facendo Leslie Howard era traballar como espía, cuidado, aquí empeza a cousa a enredarse, estaba traballando como espía para o goberno británico. Sabedes que en aquel momento España era un país neutral e había moitos espías alemáns e ingleses en España. Ben, o tema é que Leslie Howard, que ademais, para enredar aínda máis as cousas, estaba liado con unha famosa actriz española da época, Conchita Montenegro. Conchita Montenegro. Eso sí que sabía, eu o salseo que o sabía o todo. Pois Leslie Howard estaba enredado con Conchita Montenegro. Sí. Para poñer outra vez en contexto, Conchita Montenegro sería como a Penélope Cruz hoxe en día, actriz española que conseguira triunfar en Hollywood. Gracias a Conchita Montenegro, Leslie Howard consegue unha entrevista con Franco, en España. Para que? Non se sabe. O certo é que Leslie Howard, unha vez que remato que fai aquí en España, que aínda non sabemos moi ben o que é, se sube nun avión, nun DC-3, e dende Lisboa empeza a volar de volta ao Reino Unido. Pero, polo camiño, as cousas se complican. A altura de Cedeira, está pasando o avión, ese DC-3 que o leva cara a Gran Bretaña, sobre Cedeira, e quen estaba esperando? Pois había un avión alemán. Un só avión alemán estaba facéndolle a espera ali. Un avión alemán que isto é unha historia moi extraña, ademais. Non era un caza, porque os cazas alemáns non tiñan o suficiente rango como para chegar até ese punto. Era un bombardeiro modificado que lle puxeron combustible extra, tanques de combustible extra. Un bombardeiro non é o aparato habitualmente usado para derrubar outros aparatos. Pero ali estaba, cando se encontraron, evidentemente, un avión civil sen armas frente a un bombardeiro que, por moi lento ou torpe que sexa, vai armado, non foi rival ningún. Foi derrubado e morreu. Quen deu a pista de que Leslie Howard ia nese avión? Quen sabía que ia a pasar sobre Cedeira en ese preciso instante? Como os alemáns sabían eso e prepararon a un avión con todo ese material extra para que chegase. As respostas as levou Leslie Howard a tumba. O piloto alemán que o derrubou tamén morreu na Segunda Guerra Mundial, polo tanto non podemos saber quen lle deu as instruccións e aínda hoxe non sabemos se foi derrubado por unha acción de espionaxe, por azar, ou se ese misterio aínda está flotando por algún lugar frente ás costas de Cedeira.
Impresionante Historión, historia, ensellada Sí, con Galicia. sí, señor. Non sei se participaste na dobraxe de algún dos actores en Foise Comento. Non, aínda non. Eu era moi novo daquele. Sí, iso foi non sei se ao coñecías esa principio historia. da dobraxe. A historia de máis ou menos, pero contouna de maravilla. qué Estaba maravilla. absolutamente... Sempre dá gusto, En serio, coitalo. estaba absolutamente entregado. Sí, había detalles que non conocía, evidentemente. Sabía que estaba ali, que derrubaron o é seu moi avión. sorprendente porque hai moita xente que non sabe, hai un montón de historias relacionadas coa Segunda Guerra Mundial e Galicia. Vos sabedes que aquí había antenas de radio dos dous bandos en Galicia, e sabedes que había bases de submarinos en Galicia, e sabedes que ademais había moita espionaxe en Vigo. Bueno, teríamos para para libro, contar, Manel, daría isto para dá 2 ou para 3 libro. libros, Sí, xa veremos que facemos. A ver, que Sempre unha maravilla escoitar a Manel Loureiro, como sempre, e foi unha maravilla escoitar a Gonzalo Failde. Moitísimas grazas por visitarnos hoxe, sabemos que estás máis cómodo sempre detrás do micro que diante das cámaras, e entón agradecemos xo. Foi un placer. Desde que entrei, todo o equipo de producción trataste de maravilla, estou encantado. Moitísimas gracias por convidarme. Forte aplauso para Gonzalo Failde. Gracias.